ofrecen unha imaxe absolutamente tipista, folclorista, subalterna e colonial, colonizada, basicamente, o servicio dun modelo de Estado, no que, basicamente, todos os povos tiñan que ser subalternos frente a unha idea imaginaria de Estado, ¿sí? Por suposto, feminizada, frente a unha España que aparece vigorosa, vertical e masculinizada, sacando aí músculo de macho, ¿sí? Y mientras tanto, aquí estábamos disfrutando en la posguerra de las empanadas, el viño de Ribeira y la muñeira, ¿vale? O que Nodo non comenta é que os gremios, o gremio, que xa non era gremio, eran os que bailaban a danza por aquel entón en Betanzos, unha danza de arcos, que é unha danza simbólica, porque esos arcos son simbólicos, por eso utilizan os arcos de xeito simbólico como un palio popular, polo cual vais pasar baixo del nese exercicio de legitimación, de como o povo me legitima a min, sí, a esto. Aquí hai varias cousas, foron pagados. Probablemente non tenían tido ocasión de decir no, nos negamos, ni moito menos.